me dejo. Gracias. Venga. Vale, perfecto. Muchas gracias. Chao. Chao.
Sí, sí, porque cabe pasar al Madrid. A ver si te lo tocará. Tranquila, sí.
Están grabando esto. Tenemos el ordenador ahí para grabar. Ah, sí, el detalle. Sí, sí. Está comprobando que Déjame. que grabe la nota. No. Bueno, estamos transmitiendo en YouTube, eso sí. Qué falta. Está bien, quizás. Está en parte todo, no sé cómo. Hola, ¿qué tal?
Roberto probabilmente perché la mia ora completamente capire il carro pieno e la guardare quando è andato a Rey e guardare norma comunicato stato. Prometo por la mia conciencia y mi honra cumplir fielmente a su obliga los cargos y proteger y valorar. Lealtad al rey y agarrar el hacer la Constitución como norma fundamental del Estado. Vamos a utilizar el sistema de orden, primero as gobernas representadas e así decreciente a conciliación. Por lo tanto, que xo que responde que a xo Ricardo Bartán.
Prometo, con la mia conciencia y la honra, cumplir fielmente a su obligados cargos constitutivos de la UNAS, con lealtad al Rey, de agradar la Constitución, capital del Estado. A continuación, dona Victoria Morenza do Porto. Prometo por la mía conciencia y la honra cumplir fielmente a su obligados cargos de consejera de las lealtades al Rey, de guardar y entregar la Constitución fundamental do Estado e o Estatuto de Autonomía. Acción. Prometo por la mía conciencia y la mía honra cumplir fielmente a su obligados cargos de consejera de Barbadas, con lealtad al Rey, de agradar la Constitución. La honra cumplir fielmente a su obligados cargos de consejera de Barbadas, con lealtad al Rey, de agradar la Constitución. A continuación, dona Ana Belén Peregrino Prieto. Consejera de Barbadas, con lealtad al Rey, de guardar e facer guardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Pasamos Prometo por la miña conciencia, a miña honra, cumplir fielmente a su obrigas do cargo de consejera de Barbadas, con lealtade ao Rei, e facer guardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Fernández Quintas. Prometo por la mía conciencia y la mía honra, oficialmente a su obligados cargo de conselleiro de Barbadas, con lealtad al Rey, de guardar y facer guardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Acción, dona María Dolores Gálvez Fernández. Por la miña conciencia, a miña honra cumplir fielmente as obrigas do cargo de consejera de Barbadas, con lealtade el Rei e guardar e facer guardar a Constitución como norma fundamental do Estado.
Prometo por la miña conciencia e a miña honra cumprir fielmente as obrigas do cargo de conselleiro de Barbadás con lealdade al rei e guardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Primo tal. Con miña conciencia e a miña honra, cumprir fielmente as obrigas do cargo de conselleiro de Barbadás con lealdade al rei e guardar a Constitución como norma fundamental do Estado. É a miña honra cumprir fielmente as obrigas do cargo de conselleiro de Barbadás con lealdade al rei e guardar e facer guardar a Constitución como norma fundamental do Estado. A miña conciencia e a miña honra cumprir fielmente as obrigas do cargo de conselleiro de Barbadás con lealdade ao rei e guardar e facer guardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Comprometo en defender os intereses e os dereitos da vecindade do Concello de Barbadás e do povo galego. A miña conciencia e a miña honra cumprir fielmente as obrigas do cargo de conselleira de Barbadás con lealdade ao xefe do Estado e guardar a guardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Don Daniel Rey López. Con a miña conciencia e a miña honra cumprir fielmente as obrigas do cargo de conselleiro de Barbadás con lealdade ao rei e guardar e facer guardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Pola miña conciencia e a miña honra cumprir fielmente as obrigas do cargo de conselleiro de Barbadás con lealdade ao rei e guardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Se constituida la Corporación Municipal que pasa a elección de Dice que en esta sesión de constitución de información se presentará el alcalde de conducción pueden ser candidatos todos los conselleiros que encabecen las constituciones de esta elección. Si algún de ellos tenga mayoría de grupos conselleiros, es proclamado electo. Si ningún de ellos tuviese la mayoría, es proclamado alcalde o conselleiro que haya en la lista que haya obtenido el mayor número de votos populares lo correspondiente al municipio.
caso de empate resultarase posible. Entonces, a continuación, me gustaría palabra a los principales en orden de la mayor para que puedan seguir sus actividades. Muchas gracias. Buen día a todas as persoas aquí presentes. Antes de pasar a expoñer o relato o sentido do noso voto nesta sesión de investidura, queremos agradecer a toda a veciñanza de Barbadás a normalidade para que cada quen votou libremente as distintas políticas nos aquí representadas. Queremos agradecer especialmente a 408 persoas que escolleron a acción do Partido Galego para que teñamos voz e voto neste plenario. Por terceira vez consecutiva, a iniciativa veciñal Partido Galego estará presente aquí onde se toman as decisións que nos afectan a toda a veciñanza máis de frente. Novamente, a cidadanía de Barbadás decidiu co seu voto libre e soberano que ninguna das distintas opcións políticas aquí representadas obtivese a maioría absoluta. Así, o resultado das votacións do 28 de maio é o que segue: PSOE 1922 votos, 7 conselleiros, no PP 1832, 6 conselleiros, DNG 680 votos, conselleiros democráticos 460 votos, un conselleiro, el Partido Galego 420 votos. Por lo tanto, segundo o noso sistema democrático, unha vez constituída a nova corporación, toca investir un alcalde ou alcaldesa que entre dentro dos aquí elegidos pola veciñanza. Unha vez celebradas as eleccións do noso grupo, puxémonos en contacto co gañador das eleccións para felicitarlo como tal, e ofrecernos, al igual que hai 4 anos, para colaborar no mellor goberno para o futuro. Daquela decidiron gobernar en solitario, minoría, para rexeitar o BNG entrar no goberno. Desta volta, a resposta foi a mesma, intentar buscar o apoio do BNG que lles daría a maioría. Tamén mantivemos contactos co resto de forzas aquí presentes para trasladar o ofrecemento que fixemos ao PSOE. Pois o PP, segunda forza en votos casi empatadas no PSOE, non é capaz de obter unha maioría absoluta para identificar a totalidade. Nas casos días deste pleno de investidura, o señor Valcárcel puxos en contacto con nós para considerar o noso ofrecemento e aceptar as nosas propostas, incluídas no programa con que nos presentamos ás eleccións. A nosa candidatura decidiu, por unanimidade, votar a favor da súa investidura como alcalde de Barbadás. Moitas gracias. Ben, moi bo día a todas e a todos. Reiterar o agradecemento a todas as persoas que están aquí presentes, a todos os votantes, polo exemplo democrático que sempre damos vecinos de Barbadás, as institucións municipais. Non houve ningún problema nin no día electoral ni posteriores. Como ben dixo o compañero de corporación Ramón, estes últimos días, estas últimas semanas, foron semanas de moitas conversas, e eu, sin entrar en máis detalle, pois anuncio aquí que non podo presentar a miña candidatura e que me poda ser Buenos días a todas y a todos. Agradecer a presentar también en esta constitutiva, este mandato 2023-2025, que lleva Barbadás. Desde o BNG tenemos que decir que efectivamente levamos desde o ano 1995 con representación desta institución, donde viñemos a papel do traballo a prol de defender eses dereitos, eses intereses xerais da veciñanza dos concellos e que agardamos que efectivamente comprometemos a seguir facendo desde o minuto cero deste mandato. Non vou a continuar con moita máis intervención, simplemente decir que de BNG non presentamos tampouco candidato a alcaldía deste concello para este ano. Gracias. Buenos días a todas y a todos. Gracias por acompañarnos un día tan importante, tan emblemático. Perdón. O 17 de xuño é precisamente un día emblemático, un día no que concluo emocións, responsabilidade, traballo, capacidade de escoita activa, empatía e, sobre todo, vocación de servicio público. As persoas que hoxe tomamos posesión asumimos o legado que a veciñanza suxo temos. A partir de hoxe, cada un de nós somos responsables das nosas tarefas na política municipal, ben sexa dentro do goberno,
ou ben dende a oposición. Todos eses veciños e veciñas debemos a nosa presenza aquí e para eles traballar. Este é un principio que eu sei que é importante para as conselleiras, conselleiros, que tomamos posesión para formar parte da reflexión. Importante para nós, para as nosas familias e os seres queridos, importante para as persoas que hoxe vos achegastes ata aquí para compartir a toma de posesión dos e das conselleiras que teñen o cometido de defender os intereses de toda a veciñanza e de mellorar a súa calidade de vida. Pero o día verdadeiramente importante a causa de que esteamos hoxe aquí foi o 28 de maio. Ese día foi a gran festa da democracia. Ese día debe ser un referente para todos e todas nós. Ese día é o que outorga a cada un de nós a máis alta responsabilidade. Dende o PSDG queremos agradecer o apoio acusado pelos resultados electorais e ao mesmo tempo presemos para seguir traballando a prol de Barbadas e as súas siglas. Xosé Carlos Valcárcel, o candidato do PSDG a investidura como alcalde de Barbadas, ten sin fin de virtudes destacables. A máis salientable alude ao equipo de persoas que o acompañamos tanto nesta nova etapa como as persoas que estiveron apoiando desde o propio Partido Socialista e tamén, por suposto, desde a propia sociedade. Moitas gracias. Bom día a todas e a todos, compañeros, compañeros, o asistente. Alteramos a orde de intervención. No pasa nada. A votar con él, indicar está escaso en voto que se reforce máis votado que este concello. Para nos do punto é invitar de forma moi especial a todos os votantes, tanto para unos, para o resto, para nós. Porque por ben empezaron e por ben que se votaron nas eleccións durante todo o período de campaña electoral ou o propio día electoral. Día ser posible, ser a oposición máis votada. E tendemos a man aos restos de grupos para confirmar gobernos que avance en Barbadas. Lógicamente, como a todos sabedes, hai información sanitario, estudido por un instituto de esquerdas, tanto da Biblioteca que se representan, ten representación do Reino Unido, e non pudo ser eso. Entón, como tal, como o grupo da oposición votado, a candidata Chelo Dispo é a que se vai a postular para a elección semanas de antes. Y a mí me hace para los candidatos que el candidato que estoy, José Carlos Valcárcel, lo va a voto a favor. Contra. Tiene mayoría absoluta y que la proclamada alcalde de los Carlos Valcárcel no va a hacer que para esta candidata de este grupo senador. Tengo por la mía conciencia, en mi honra, cumplir fielmente a su el cargo de alcalde de Barbadas con lealtad al rey, degradar otra exposición por norma del Estado.
Buen día a todos e todas e benvidos a este acto de constitución da nova corporación do Concello de Barbadas. Quero comenzar dándolle as grazas a todos os vecinos e vecinas de Barbadas que votou con a honra que me conceden novamente para ser o seu electo. Enhoraboa a todos os concelleiros e concelleiras que hoxe toman posesión do seu cargo e presentan o sentir da nosa identidade. Temos que pensar que é un orgullo para mí ustedes claro, esta representación. Pero máis alá, moito máis alá desse orgullo, desa honra, están as nosas obrigas de ser este cargo con honestidade e limpeza. Honrando todos e todas nós a estes veciños e veciñas, loitando por mellorar a súa calidade de vida na medida das nosas pais e con lealdade aos nosos principios, pero sobre todo con lealdade á veciña. Permítanme que agradezca a miña familia e a miñas secretarias e a todos os concelleiros e concelleiras que presentes a súa comprensión que supón o exercicio deste cargo no que non hai horario nin descanso. A súa continua e a súa comprensión se pon resto de situacións persoais moi complicadas. Os quais é familia. Claro, por eso sí. A época, a honradez e a generosidade. A todos os meus amigos e amigas que me axudaron a ofrecer unha súa comprensión, generosidade e alento, momentos máis difíciles ao longo da vida. As compañeras e compañeros de partido que sempre confiaron. Tamén quero agradecer a todos os membros da corporación o traballo organizado no mandato Jesús do Quero lembrar aos meus compañeros de goberno que iso contigo, suposto, a súa gran amistade. María Araújo, que sendo concelleiro electo, non toma posesión por subirlle unha oportunidade profesional moi ilustrada. Este agradecemento quero personalizarlo os voceiros e voceras de cada un dos concelleiros, pero sin esquecer a ningún concelleiro ou concelleira de goberno ou de oposición, ocupar unha cadeira nestes ambientenos, nestes últimos casos. Vamos fixarmos un grupo preparado. Os mellores desexos a todos e todas elas. Agradecer tamén, por suposto, o traballo do secretariado deste concello, por suposto, o voto a favor do patrón e a excepción de como dixo Octavio Paz, unha nación sin eleccións libres é unha nación sin voz, sin órgãos. Pois ben, pasado o día 28 de maio, a poboación de Barbadas expresouse libremente coa súa voz un acto que repite os seus sentires sobre quen quere que dependa os seus legítimos intereses e se preocupe polas esperanzas ao longo dos próximos 4 anos. Moi certo, que Barbadas falou con voz diferentes acentos, que é algo que debemos aplaudir, xa que suliña que vivimos nun concello dunha sociedade que, ademais de libre, é polifacética, e con preocupacións diversas. Quero un goberno que contemple e recolle esa diversidade, e tamén os distintos acentos da voz que falou hai 3 semanas. E por eso resulta imprescindible que nos centremos no que compartimos, espazos comuns. Si todos e todas somos quen de acadar acordos, quen gaña é Barbadas. Sempre Barbadas. Estamos nun momento crucial para nós, porque o goberno sempre melloraría, pero tamén en moitas ocasións ataca. Moitas veces é un ataque desde dentro, permitido polo propio funcionamento do sistema democrático. Esa é unha das súas virtudes, que incluso acolle os seus adversarios máis incendiarios. Temos que ser conscientes desa debilidade, medios oportunos para non caer nos extremismos que sigan estando e traballando
para que volven os tempos da longa noite de pé. Como dixo o presidente dos Estados Unidos, Harry Truman, un goberno que perpén. Unha das principais virtudes da democracia de Margarones é que os seus defectos son sempre visibles. Os procesos democráticos poden sinalarse e corrixirse. A voz da cidadanía serve para que tomemos nota, todos e todas, das nosas fortalezas e, por suposto, das nosas debilidades, das nosas virtudes e dos nosos defectos. Por tanto, debemos tomar nota para corrixir. Eu, personalmente, tentarei de emendar os erros. Quero deixar moi claro que os socialistas son incorruptibles. Pero que se escoite ben alto. Son e somos incorruptibles. A vontade popular que ganada urnas prevaleceu hoxe. Señoras e señores, quero citar unha escritora española, Montserrat Roig. A democracia non se aprende a mente, sino na casa. Ser demócrata non é unha actitude política, é unha actitude para ti. Non podemos abrir a porta a actitudes xenófobas, machistas, homófobas e similares. Actitudes que agreden a dignidade e a liberdade individual de cada un de nós. Temos que mirar ao noso redor, calas de rei. Queremos apontar os grandes defectos que se nos plantexan, coa experiencia que dan 8 anos de sector, e tamén 5 anos da oposición. Somos conscientes dos acertos, debemos manter os avances que xa coñecemos, pero non somos menos conscientes dos erros que temos que aplicar este novo mandato. A cidadanía non elixe dar continuidade a un proxecto que considere que poden resolver os seus problemas, senón porque ve motivos para confiar que hemos seguir realizando para resolverlos. Queremos ir a máis. Máis en benestar social, máis en cultura, máis en educación, en emprendemento, en seguridade, en medio ambiente, en deporte, en mocidade, traballo e, por suposto, en igualdade. Queremos avanzar en todos estes eidos, non deixar a ninguén atrás, e apostando por satisfacer necesidades de unha sociedade global, que, como dixen antes, polipatética e, por que non, multicultural. Hai que reconocer o esforzo daquelas persoas que, havendo sido migrantes, non a nosa terra, tamén daquelas que, procedendo de outros países, escolleron Barbadás para traballar e para prosperar. Venezuela, Colombia, Argentina, Alemania, Ucrania, e moitos máis que fan de Barbadás unha terra de armonía. Mencionar tamén os reinos que están acudidos nos Estados escapan das fantasmas da guerra, evidente, desfocada e sin sentido. Temos posta a nosa mirada na necesidade destas persoas. As persoas son o principal objetivo do noso proxecto. Ten que ter un marcado carácter social. Temos que chegar a cada recurso, a cada lugar, a cada parroquia. Un camiño de intervolta contra a desigualdade económica, nacional e social. En cada recurso da nosa xeografía municipal viven persoas que son a nosa fonte de enerxía e o obxeto das nosas preocupacións. E hai que destacar que política non hai solucións básicas nin hai salvadores. O éxito e, sobre todo, o progreso acádase con moita habilidade, moito esforzo cotidiano, existencia nos momentos máis duros. Barbadás quere ser unha sociedade xusta e solidaria, esperanza no futuro. Pero non hai moito, vivimos momentos durísimos, probablemente os máis duros das vidas de moitos pequenos e pequenas. A COVID-19 trouxe textura, sofrimento e dor. Moitos vivimos nas nosas casas, nas nosas familias e amizades. Nunca borraremos da nosa memoria todas aquelas persoas que xa non están. E tampouco esqueceremos a nosa admiración por toda a actividade dos colectivos e do que colaboraron para facer a nosa vida máis fácil. Pero debo rematar dicindo que Barbadás é un concello de oportunidades, con talento, solidario, dinámico,
e innovadora. A todo isto, temos que sumar o gran espírito de superación que ten a nosa ocupación, que ten que servir de faro e guía para cada un dos nosos objetivos individuais, pero tamén os objetivos colectivos. Creo nas nosas mulleres que queren aclarar a relevancia que teñen nas nosas comunidades. Creo nos nosos maiores que planifican a contigo con a súa gran sabedoría e experiencia. Creo nos mozos e mozas que traballan para un futuro brillante e que pensen. Creo nos emprendedores e en todos os traballadores e traballadoras que o seu esforzo de dinamismo ante a nosa sociedade sexa máis próxima. Entre todos e todas faremos un mellor Barbarás. E só conseguiremos con sentido común, honradez e respeto polos demais, dando a vontade popular de nada. Señores e señores, as vontades non se compran. Non se compran. Trataremos con forza, garra e ilusión. A forza que nos dá a veciñanza co seu goto, a garra que nos leva a non rendirnos nunca para crear unha sociedade máis xusta e máis igualitaria, que respecte os dereitos das minorías, dos e das desfavorecidos e desfavorecidas. A ilusión que nos impulsa a mellorar constantemente. En definitiva, coa ilusión e a esperanza de crear un futuro que non deixa ninguén atrás e que tanto alguén pase por dificultades atope unha administración que lle abra as súas mans. Remato cunha frase de Confucio. Un país ben gobernado debe inspirar vergoña a pobreza. Un país mal gobernado debe inspirar vergoña a riqueza. Moitas gracias. Bárbara. Ellas votaron, muchas gracias sobre el grupo, muchas gracias a los vecinos y vecinas que están aquí presentes, muchas gracias a la familia, muchas gracias también a los amigos y amigas. Excusará por la sesión. Sí, ahora ahora toca un galego, que van a interpretar canta, cantos, etc.
Sí, por eso ahora tenemos algo.